¿Qué tal se vos da informática? Bien. ¿Qué se que amañar o seu problema? Non me vai ningún Explorer, nin me Probaches a reiniciar? Probei. ¿Y? Na situación que tuveron David e Mes Martín, estuveron os dous bastante tensos. Me costou un pouco porque tampouco David me daba mucho pie porque me decía... Es que non funciona nada. Eu é que son máis bruta, eu poñería CDs, así, CDs, escrito todo xunto. Eu son partidario de escribir completamente CDs, sí. Porque para mí LCD é un LCD, un CDS é un CDS, é completamente distinto. Piluca, que pasa? Non sei nada. Oxe, ao mellor vin na clase un pouco máis despistado a Piluca, pero máis ou menos todos andábamos polo mesmo. Que serios estades, non? Que tal se vos dá informática? Bien. Ben? Mal. Mal. Pero tes Facebook ou esas cousas ou non? Supoño que sí, que terei de todo ali dentro, pero non teño idea de como facelo. Ali dentro, no ordenador. Sí, sí, ordenador sí. Tes, polo menos. Sí. Veña, pois hoxe imos falar de algunhas cuestións que teñen que ver con a informática, con algún vocabulario, pero tamén con algo máis da lingua, non? Da lingua galega. Entón, como necesito dous voluntarios forzosos, creo que vos sodes maravillosos como para facer unha escena na que un teña un problema co ordenador e outro arranxe ese problema. Dame igual quen sexa o técnico, quen o alumno desesperado. El que sabe o técnico. Veña, pois a mí dame igual. Vinte para ti. Sentade. Voy para sí también. Una cadeira e outro que teña problema ali de pé. Estás aí creando un ordenador, entón ti es o técnico e tes que amañar o seu problema. Bueno. Comezade. E que lle pasa? Se soubese non te hubiera chamado, non? Pero por que me chamaste? Bloqueouse todo. Non me vai o antivirus. Pero aí encendiste e apagaste o router ou algo? Non, estaba navegando, bloqueouse, agora non me vai ningún Explorer, nin me vai Probaches nada. Probaches a reiniciar? Probei. Na situación que tuveron David e Mes Martín, estuveron os dous bastante tensos. Pero bueno, creo que estaba máis suelto David. Estaba aí máis, era o que sacaba os temas todos de conversación. Martín respondíalle sempre, pero David era o que metía aí o punto. Non me vai o antivirus, está todo bloqueado e fai un rato que o volvín a apagar. Fixiste boa. O sistema de arranque non me quere ir. Probaches a comprar un ordenador novo. Sería unha boa solución. Se soubese que me iba a pasar, o mellor o hubiera feito. Debe mercar ordenador descartable. La verdad que me divertí mucho haciéndola, me ha gustado bastante. Me costó un poco porque tampoco David me daba mucho pie porque me decía, es que no funciona nada. Entonces claro, si me dice directamente no funciona nada, pues te cuesta un poco sacar de preguntarle, bueno, te falla esto, te falla lo otro, pero si me dice nada, pues ya era un poco más complicado. Pero también costó un poco sacar lo que es el caso, porque a mí lo que más me cuesta, como ya dije tres veces, es hablarlo. Pero bueno, ya le fui, me animé un poco y se le fui sacando un poco más de vocabulario y demás. Yo me vi que yo estaba desorientado, pero el técnico andaba un poco más desorientado. La única solución para el problema que había puesto en ese momento era resetear el equipo y olvidarme de todo el contenido que tenía, porque no quedaba más remedio. Ainda así sería difícil, porque ya había dicho que el virus había afectado el sistema de arranque. Al final deu co acierto, que era tirar realmente el equipo. Pues nada, no. Se fastidia si... O tiras o lixo, vais a una gran superficie. Reseteamos o equipo e instalamos todo. Mercas uno novo. Veña, vale, moi ben, pues grazas. No me compres un equipo. Está claro que hai un vocabulario dificultoso ou difícil de entender, non sei se para Silvia...
pero a mí costoume amarse da incomunicación que tiñan eles particularmente, sí. Que xa de comezo non estaban ben comunicados, non? Un falaba e outro non sabía moi ben de que falaba. Ben, unha cousa que quería comentar, lembra sempre, David, que no galego non hai tempos compostos. Os tempos compostos na rúa úsanse bastante. Moitas veces somos conscientes de que non se teñen que usar, o que non están na normativa, pero tamén somos conscientes que o tabaco mata e fumamos. O verbo saber, que temos que tamén saber para coñecer algunhas cuestións de informática. Entón, ele dicía, se o soubese, non? É unha forma, un pretérito do subxuntivo. Como sería a forma? Eu... Se eu soubese. Sí, eu soubese. Sí, eu... Como diría? Si el soubese. Soubese, non? Soubésemos, somos... vos soubésedes. Ele souber. Soubesen. E no presente, vedes que hai unha forma rara, extraña, do verbo saber, soubese. Non? Outro decía, eu que sei, non o sei. Eu sei, ti sabes, iso que é, o presente, non? Sei, sabes, vedes como vai variando a raíz. Como sería no pasado? Souben. Non o souben. Que máis? Sabí. Outra forma de pretérito. Co pretérito. Sabía. Non o sabía. Había moitas diferenzas, moitas formas distintas de empregar esa mesma, quero decir, ese mesmo verbo. Entón, tedes que ver que o verbo saber é un verbo como irregular. E aparte que ten distintas formas, distintas raíces en o verbo. Entón, vedes, sabería sería outra, vedes, eu sei, ti sabes, el sabe, no sabemos, vos sabedes, el saben, eu souben, ti soubeches, el soubo. Entón, imos ver algunhas cuestións que teñen que ver tamén coa formación de palabras. Xa vimos algunhas que estaban relacionadas coa composición, e imos ver outras que teñen moito que ver coa informática, que van ser as siglas, pero dentro dun anaco. Todas as linguas procuran adaptar ao seu propio ser as palabras que proveñen doutras linguas. E no caso do galego, pois, igual que noutras, non? No terreo das novas tecnoloxías, especialmente na informática, hai unha xurrada de palabras que proveñen do inglés e que o galego adapta como o fan moitas outras linguas. De mouse, pois dice rato en galego, igual que en castelán se di ratón, ou en catalán ratolí, ou en francés souris, por exemplo, non? De feito, o galego é unha lingua bastante ben posicionada no que son as novas tecnoloxías e tamén no que é a informática. Como sería, Pamela, o plural de sistema operativo? Sistemas operativos, non? Se eu digo sistema operativo, o plural é sistemas operativos. E se eu digo copia de seguridade, como é? O plural? Sí. Copias de seguridade. Copias de seguridade. Entón, vemos que aquí, neste caso, só engadimos o S nesta primeira palabra. En cambio, aquí como facíamos? Sistemas operativos. En cambio, copias de seguridade. Non ten que facer, neste caso, todo o sintagma o plural, non? Que máis? Imaginade, procesadores de texto. Procesador de texto, como faríamos o plural? David. Procesadores de texto. Procesadores, xa vos lo dixen, procesador de texto. E podemos empregar un único sustantivo para denominar algo ou algo máis amplo. Neste caso, sintagmas, dúas palabras ou tres que dan lugar a novas realidades. Non é o mesmo dicir disco compacto que, desde o punto de vista lingüístico, copia de seguridade. Metemos polo medio unha preposición. Entón, neste caso, o plural, como resulta? De copias de seguridade. Claro, non resulta exactamente igual cando poñemos un sustantivo e un adxetivo que cando metemos un complemento do nome desa maneira, poñendo un de o que sexa, o sustantivo, non? Nada, estivamos pouco participativos, supoño que por o tema da clase. Bueno, penso que non houbo tanta participación pola nosa parte porque tampouco o tema se prestaba quizáis a que nos fixéramos apuntamentos desde, bueno, non era tan de opinar. Leva ese, porque o plural leva ese, non podemos darlle máis voltas. Queda claro a diferenza?
Sí. Ou non? Piluca, que pasa? No, sí, queda claro. Non dice nada. E supoño que dos que máis distanciados estuvemos foi Piluca. Que a pesar de que estaba diante de todo, pois, parece que estaba bastante distraidilla. Como no hablo mucho, pues sí, ella suele ser participante, no como Pamela, que es más introvertida y tal, que yo pensé que se soltaría un poco más con el tiempo, pero yo pensé que sería más soltada, pero no es el caso. Pero de Peluca sí me extrañó, porque ella suele hablar más en clase y demás, y decir más cosas, pero hoy se ve que estaba sobada o algo por estilo. O sea, o mejor vi en la clase un poco más despistado a Peluca, pero más o menos todos andábamos por lo mismo. ¿De web cómo sería o plural? ¿Tenés dúbida? Teño a web. Webs. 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 Mm. Poñedes sí. Cara así de... Eu diría webs, pero... Webs. Silvia non sabería por qué. ¿Por qué non coñece esa palabra? Sí, home, sí. Pero que non a utilizo. Sequera se soa, non? Home, si soar, sí. De escoitala, pero non de utilizala eu a diario. Claro. Pois de web, facemos webs. Ou de rato, cando temos o rato... Compos. Plural, ratos. En cambio... Se temos unha sigla, imaginade. Que fago neste caso? Decídeme. Pois eu ese a segunda sigla. Como faríades? CDs. En compact disc, o disco compacto, como faríamos? Poñeríamos CDs. Ti, pero CDs como escrito ou... Un S pequeno ao lado, non? Ti poñerías un S pequeno así? Abaixo? Sí. E ti... Tico, non, dime. Eu é que son máis bruta, eu poñería CDs, así, CDs, escrito todo xunto. Non é máis bruta. Así faría CDs, exacto. É que sería o idóneo. Eu escribiría así, CDs, tal cual, como suena. O de CD, que eu son partidario de escribir completamente CDs, sí. Porque para mí LCD é un LCD, un CDS é un CDS, é completamente distinto. Eu non lle poría unha S a un CD, simplemente. Creo que deberíamos escribir CDs completamente. Que alguna xente tivera alguna dúbida ou que escriba como queira. Pues sí, pero... Pois pues no caso de CDs, bueno, como dixen na clase, poñería, pois pues CD mayúscula e o S pequeniño. Máis que nada porque o collería, do inglés. Sabes o que é unha sigla, Marcos? Ti saberías dicirme que é unha sigla? A sigla é a forma de compactar unha palabra mediante a primeira letra. A primeira letra, xa é importante. Estás dicindo, uses a como? Como dirías ti? A primeira letra de que? Da palabra. Da palabra ou das palabras? Porque aquí... Bueno, de cada palabra. Nas das abreviaturas todo o mundo dábase conta que é unha abreviatura. Sempre as subo abreviaturas. CD, que sería? O C? O C sería caso. De compacto. De compacto. O D? A D de disco. Pasa que en inglés. En inglés, da igual, pero sería unha maneira, non? Sí. Vale, en cambio, internet, sabedes o que significa? Eu teño que copiarlo tamén, eh? Non vou pronuncialo, ni moito menos. Claro, neste caso sucede algo diferente. Que non está exactamente a palabra, non sae da primeira inicial, non vedes? De onde sae internet? Inter está claro, non? Sí. E despois temos aquí net. Sae das impares. Como? Das impares de inter e de net. Sí, hai unha diferenza, unhas chamanse acrónimos, da igual. E outras, normalmente, nos libros de lingüística falan de siglas, de verdadeiras siglas. Quero dicir con isto, que outra das maneiras de formar unha palabra é compoñendo a nova de distintas sílabas doutra, non necesariamente da primeira. Entón, o importante aquí era o caso de CD, non? Que dicíades, como escribimos CD? Pois non está ainda, non temos resolto, ou non está totalmente resolto, como que solución tomar. Entón, é certo que en algúns medios escritos empeza a verse como unha palabra, neste caso unha sigla que se lee facilmente, de CD, fan o que dixo Silvia, non? CD, porque de LP, non? Dun disco, un LP, tamén fan ás veces, e
LP, DVD, como somos quen de dicir así, o resultado do enunciado, DVD, escríbeno. DVD. Sería outra maneira. Entón, aí é moi fácil, ou moi sinxelo, facelo plural, porque, como faz, Piluca? Venga, de xoes. De CD, CDs. De DVD, DVDs. De LP, LPs. De ONG, o mesmo. Poderías poñelo exactamente igual. En cambio, hai moita xente que procura facer como facías ti ao comezo, engadir un S, pero unha solución un pouco extraña tamén, porque non estamos habituados, polo menos no galego, a facer así o plural, engadir a inglesa, non? Láserose é unha palabra lexicalizada, é unha forma que todos coñecemos, fácilmente introducida na lingua, metemos láser, e xa está un acento, listo. Que é o que ten que pasar para que unha sigla, un conxunto de letras ou un acrónimo se lexicalice, se converta nunha palabra independente? Pois a resposta é moi simple. O que ten que pasar é tempo. Como no caso dos osos, que necesitan de tempo para soldarse, pois as letras tamén precisan de tempo para soldarse. De feito, agora mesmo hai moitas palabras que proveñen de siglas ou acrónimos que moita xente nin sequera sabe que veñen de aí. Láser, por exemplo, son os iniciais de varias palabras, e o mesmo pasa pois con modem, por exemplo. É un proceso moi útil porque na maior parte dos casos, non en todos, simplifícase. É moito máis cómodo dicir modem que modulador de modulador, por exemplo. Que aprendemos hoxe? Aprendemos que na formación de palabras relacionadas coa informática hai algunhas que teñen que ver con formas moito máis curtas, non sempre empregamos formas máis longas, non? Esas son as siglas. E aprendemos a dificultade ás veces, ou non, de que esas siglas callen na lingua ou non callen en formas lexicalizadas. Entre outros termos de informática que tamén aprendemos. Ou non, Silvia? Sí. Estou de acordo, totalmente de acordo. Veña, pois entón, mañá máis. Chao. Hasta logo. A clase de hoxe foi máis densa que as anteriores. Máis intensa a nivel conceptos, de vocabulario, de tal, participamos menos, quizáis. Foi máis explicativo, eu polo menos non teño tanto como para poder participar e aportar algo. Bueno, a clase de hoxe era como máis teórica, entón, pois, como as siglas é un tema que tampouco coñezo aí moito, pois estaba máis atenta a ver o que pasaba e atendendo. Non me pareció para nada complicado, además había cosas que me parecieron moi simples e que xa quedaban de cajón, como por exemplo los plurales. A clase de hoxe creo que non sacamos proveito ningún, porque estuvemos todos off, pagadísimo.